Que tal, como están? Benvidos ao Tempo de Deportes. Como xa lles contamos onte, hoxe pola noite hai un partido moi importante no multiusos de Sar entre o Santiago Futsal e o Inter Movistar, o campeón da Copa de España. Xa mañá, no sábado, será o turno pro Compostela e tamén pro Obradoiro. O Compostela enfróntase ao Racing de Ferrol, dous equipos que teñen aspiracións moi diferentes. Os santiagueses loitan pola permanencia na segunda B e os ferroláns queren ascender á segunda. O Racing de Ferrol no segundo posto da clasificación soña coa segunda, mentres que o Compostela no 13º loita por afastarse dos postos de descenso. Unha vitoria mañá en San Lázaro é vital. Ahora mismo, por mi cabeza, lo único que pasa es ganar el partido de mañana. Lo otro sería prácticamente imposible. Lógicamente hay que ir semana a semana, partido a partido, pero ahora mismo lo que nos preocupa es escapar de estos puestos y el día que lo consigamos, pues si estamos en tiempo y formas, pues lo veremos, pero lógicamente es un reto complicado aspirar a algo más. O partido da primeira volta quedou moi marcado na ese deixa que a partir de aí os branquiazuis non lles foi moi ben, pero agora co bo momento que atravesa o Compostela, Freddy cree que vai ser un derbi bonito con moitas outras motivacións que nada teñen que ver con aquel encontro. Es una motivación especial porque es un derbi, porque desde la temporada pasada venimos coincidiendo en los puestos, bueno, el año pasado en los puestos altos, hemos tenido derbis muy interesantes la temporada pasada, el de la primera vuelta fue un partido también muy interesante, donde, bueno, algún detallito, como el primer gol de ellos, pues bueno, pudo cambiar el signo del partido, es decir, gente que ha jugado allí, Borja ha jugado allí, José Lu se lleva muy bien con Manu Barreiro, son los dos pichichis, es decir, que tiene muchísimos condicionantes, ¿no? Todos nos conocemos, Casti ha jugado allí, Jesús Varela ha jugado allí, es decir, que hay muchísimos condicionantes para, pues bueno, para que todos los jugadores tengan motivación extra, tanto por parte del Racing como por parte nuestra, ¿no? Curiosamente, esta boa racha que leva o Compostela, que non perdeu nas 6 últimas xornadas, non coincide co mellor xogo do equipo, así o recoñece o adestrador. Isto é o fútbol, non? En outros momentos xogamos dunha maneira pois, máis brillante, mellor, facíamos máis ocasións, éramos o mellor un equipo máis alegre e agora, pois, últimamente, pois, mira, estamos enfocando, sobre todo as semanas, pois, a seguir potenciando o traballo defensivo, porque era un hándicap que tiñamos, era algo no que estábamos errando, estábamos recibindo moitos goles, nos facían ocasións con facilidades e cometíamos moitos erros. Bueno, fomos corrixindo eso, mellor deixamos un poquinho de lado un poquinho o aspecto ofensivo, ¿no? Entonces, bueno, sabemos que ter todo é moi difícil, cando non tiñamos resultados, porque non tiñamos resultados, ahora porque non xogamos ben, pois tamén hai queixas. E como se prevé que sexa este encontro entre Compostela e Racing de Ferrol? Para min é o equipo máis completo da categoría, un equipo máis completo porque a nivel ofensivo ten moitísimas alternativas, ten velocidade nas bandas, ten un bo xogo directo con Manu Barreiro, ten moitísima calidade por dentro con Pablo Josu, Iván Forte, Iago Iglesias, Pablo Rey, Dani, bueno, é dicir que a nivel ofensivo ten moitísimas opcións, moitísimas posibilidades, que el Racing, pues, en la medida de lo posible tenga pouco tiempo la pelota, que en la medida de lo posible, pues os jugadores del centro no sean capaces de sortir a sus jugadores de ataque, y esa tiene que ser nuestra idea, ¿no? Y sobre todo ser nosotros mismos, es lo que siempre hemos hecho en estos últimos tiempos. Entonces esa va a ser nuestra idea. Sabemos que no va a ser fácil, pero nuestras posibilidades pasan por eso. A cita co fútbol é mañá ás 6 da tarde en San Lázaro. O club agarda unha gran afluencia de afeccionados grazas á campaña de venda de entradas a prezos reducidos. Pola súa parte, o Obradoiro recibe no multiusos de Sar ás 8 da tarde o Fuenlabrada, un equipo que está por debaixo dos santiagueses con 2 vitorias menos. Onte xa daba a súa rolda de prensa previa a cada partido Moncho Fernández. Imos recordar algunhas das súas impresións. O Obradoiro recibe a un Fuenlabrada con 8 vitorias no seu casilleiro, mentres que os santiagueses queren conseguir o seu 11º triunfo. Os madrileños chegan ao multiusos de Sar, na que será a terceira semana de Luis Casimiro como técnico tras a destitución de Chus Mateo. Cada vez que llega un entrenador, la primera semana, pues poco te da, ¿no? Me imagino que lo que habrá hecho Luis es también dejar su impronta y sello, claro, pero bueno, aprovechar lo que ya el equipo tenía, ¿no? Que fue un poco lo que pasó contra Manresa. En la segunda semana, que es la que le hemos visto, pues ya hemos visto más su sello personal, tanto en defensa como en ataque, como ese reparto de roles, como bien decías. Cuando cesa un entrenador,
bueno, pues el entrenador nuevo que llega empieza un poco de cero, ¿no? E cambia todo. O técnico obradoirista analizou os puntos fortes do seu rival, destacando a Panco e Feldein. Panco é un gran xogador, xogue onde xogue, non? Preocúpame Panco, non no posto que xogue, porque se xoga de 3 ten ventaxas pre todo ahora, ademais está a buscar moito, e se xoga de 4, pois ten ese lanzamento exterior que todos coñecedes, e ademais o seu 1 contra 1, non? En caso das mans, ademais é moi rápido para calquera dos 4 que nos podamos ter, e logo Feldein é un xogador con 1 contra 1 espectacular, boísimo a campo aberto, e que na media pista, co pick and roll, é un xogador moi potente. O partido dará comezo mañá sábado ás 8 da tarde. Imos agora cun acto especial que tivo lugar onte na Cidade da Cultura. Trátase da Gala do Deporte, onde foron premiados varios deportistas e varios clubs destacados na nosa comunidade. A Cidade da Cultura en Santiago acolleu unha nova edición dos premios cos que cada ano a Xunta quere homenaxear a deportistas e clubs da nosa comunidade. Así, os premios Deporte Galego 2013 tiveron protagonistas de todo tipo, entre eles o único club galego que milita na Liga Endesa e que na temporada pasada logrou entrar no playoff polo título, o Obradoiro, distinguido como o mellor equipo masculino. A entidade estivo representada polo seu director xeral José Luis Mateo e polo xogador Iñaki Sanz. Durante a cerimonia, o presidente do Goberno galego, Alberto Núñez Feijóo, quixo destacar a importancia do deporte na sociedade. É unha parte fundamental das persoas, das sociedades, das nacións, das civilizacións. E así evoluciona e tamén muda. Adáptase á crise e á bonanza, a cada estación do ano, adáptase aos avances tecnolóxicos. Trátase dun fenómeno permeable ás transformacións do seu contorno. Pero é certo que o deporte tamén ten poder de actuar sobre nós. O deporte non só pode cambiarnos, o deporte pode facernos mellores. Ofrécenos a posibilidade de ser persoas sás e activas. Proporciona alternativas de ocio e vías de liberalización do estrés. Como mellor equipo feminino premiouse o Burela de fútbol sala, mentres que a nivel individual destacouse a nadadora Beatriz Gómez. En categoría masculina foi distinguido como mellor deportista o triatleta Javier Gómez Noya. E con isto rematamos o noso espazo de deportes por hoxe. Agardamos que o desfrutaran e que desfruten sobre todo da fin de semana, que xa ven que ven moi cargadiña. O luns voltamos para seguir falando das novidades deportivas. Graciñas por atendernos. Nosotros también somos Black Raven. Somos Vicky Polar y vine este domingo a ver a Ravens ahí las cancelas. A las 5:30. Yo también soy Black Raven. El domingo las cancelas, os esperamos. Eu tamén son unha Black Raven. Vengo domingo ás 5:30 ás cancelas. Yo también soy un Black Raven. Yo también soy un Raven. Venir el domingo a las 5:30. ¿Bien? Bien a domingo, a 5:30 a las cancelas. Nós tamén somos Black Raven. Vine el domingo a las cancelas. Yo también soy Black Raven. Yo
también soy un Raven, nos esperamos a las 5:30 de la tarde el domingo. Únete. Veo domingo a las 5:30 Cancelas. Aunque me veáis delgadito, yo también soy un Black Raven y espero veros a todos el próximo domingo empujando a nuestro equipo, aunque sea desde fuera, que dentro no se mete cualquiera. Nos esperamos el domingo.